Hola, soy Nuria Figueiredo, soy ilustradora e ceramista, vivo y trabajo en Pontevedra, en mi taller Casa Chamuta. A ilustradora Lolita Díaz, suábame o seu nome, pero non a coñecía en profundidade, non? Foi nestos días cando descubrín o seu traballo, a verdade pois que gustoume moito, non? Ten un debuxo moi, moi fino, moi delicado, moi sutil, cheo de detalles, e crea pois unhas atmósferas moi máxicas, non? E tamén pois saber máis sobre a súa vida e como foi abrindo camiño e loitando polo seu, pois foi moi, moi ilusionante. E ademais que, pois, que agora se lle faga pois unha homenaxe e que se lle dé a visibilidade que ela merece, pois se emociona. Para a miña ilustración elexín un retrato seu. Para min as fotos antigas son imáns, en canto a vin, pois tiven claro que quería debuxala, non? Púsena na natureza, facendo un guiño a súa obra As fadas e o caracol, e tentando recrear esa atmósfera pois de fantasía, de maxia, de ensoñación. E nada, espero que vos guste. Por último, dar as grazas a Lolita por abrir camiño e por deixar un legado que espero que pouco a pouco se vaya coñecendo máis e que teña pois, o recoñecemento que ela merece. E nada, tamén moitísimas grazas á Asociación Galega de Ilustración por facer esta labor tan necesaria de difusión. E grazas tamén pois por confiar en mí para facerlle a homenaxe. E nada, un saúdo.